a privatización e corrupción. Compañeiras e compañeiros, o Hospital Álvaro Cunqueiro é a demostración máis clara das graves consecuencias que ten o modelo privatizador que o Partido Popular impón nos servizos públicos. Este modelo provoca a falla de persoal en todas as áreas do hospital, tanto no ámbito sanitario como nos servizos de limpeza, cociña e mantemento. Isto ten un impacto directo na calidade asistencial que reciben os doentes e as doentes durante a súa estancia hospitalaria. Teñen que padecer comida intragable ou a falla dunha limpeza axeitada, por mor das condicións impostas polos Sergas e a empresa concesional deste hospital privatizado. E todo a pesar de estar a recibir importantes beneficios económicos gracias ao aparcadoiro privado, co que nos impoñen un novo imposto á enfermedade. A única beneficiada é a concesionaria, unha empresa privada que é quen realmente dirixe o hospital e que se está a lucrar desta situación e seguirá a facer nos vindeiros 20 anos. Todas estas carencias que teñen sido denunciadas pola nosa central sindical, pola CIGA, desde o primeiro momento, inciden na calidade asistencial, pero tamén comprometen a saúde ao atingir aspectos tan importantes como son a limpeza ou a alimentación. É por iso que hoxe estamos aquí, concentrados e concentradas as portas diante deste hospital de vergoña para reivindicar un servicio público, universal, un servicio de calidade que é incompatible coa falta de personal e as condicións laborais que teñen imposto aos traballadores deste hospital, para exixir o rescate da sanidade pública para que todos os veciños e as veciñas de Vigo podan disfrutalo e que por fin teñamos un hospital que precisamos e que merecemos. Por iso, queremos facer un chamamento a todo o personal e a todas as persoas usuarias deste hospital a participar na manifestación que celebrará a CIGA este vindeiro 1º de maio e, como non, na movilización convocada polos compañeros da Xunta de Persoal e SOS Sanidade Pública para o próximo 12 de maio. Compañeros e compañeras, ali nos veremos, porque a loita continúa por un hospital público e de calidade.